Ola, queridos amigos, ola, queridas amigas, benvidos e benvidas de novo a miña canle. Chámome Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo falamos un pouco do Nadal na Galiza, das súas tradicións, da historia. Agardo que sexa do vosso gosto. Imos aló. O Nadal na Galiza. O Nadal na Galiza non é só unha estación do calendario, é un mosaico de memoria colectiva, lendas, sabores e ritos que chegan de moi antigo e renóvanse cada ano. Nun territorio marcado polos ciclos agrícolas, pola vida arredor da casa e por unha lingua e tradición oral potentes, o Nadal foi e segue a ser un tempo no que a comunidade reafírmase. Cántanse panxoliñas, acéndense fogueiras, compártense alimentos e aparecen personaxes que traen agasallos ou lembranzas. Estas prácticas mesturan elementos precristiás como os ritos do lume e do solsticio, tradicións cristiás como a natividade e os cultos de santos e adaptacións modernas como mercados, aluamentos ou Papá Noel, creando unha celebración plural e viva. A orixe das celebracións de Nadal na Galiza está entrelazada coa historia máis ampla das festas do inverno en Europa. Moitas das prácticas actuais teñen raíces nas celebracións do solsticio de inverno, cando as comunidades agrícolas celebraban o regreso do sol e protexían as súas casas contra as inclemencias e os espíritos. Ca chegada do cristianismo, a festa da natividade foi asimilando e reinterpretando eses ritos, dando lugar a costumes híbridos. Na Galiza, o proceso de cristianización non substituíu por completo os costumes antigos. Ao contrario, moitos ritos populares formaron unha capa sobreposta que aínda hoxe se recoñece nas prácticas de Nadal. Un dos personaxes galegos máis emblemáticos do Nadal é o apalpador, un vello que vive nos soutos e montes e visita os nenos para apalparlles a barriga e deixarlles castañas e agasallos. É unha figura ancestral recuperada e pluralizada nas últimas décadas como alternativa ou complemento a Papá Noel, coa intención de preservar unha tradición propia e potenciar o dereito cultural galego. Amén do apalpador, aparecen na Galiza figuras universais como o Papá Noel e os Reis Magos, que conviven coas prácticas locais. Tamén mantéñense costumes específicos como o tizón de Nadal ou o cepo de Nadal, un tronco que se queima na lareira e do que se gardan as brasas ou restos por protección, sorte ou memoria ao longo do ano. A música forma parte central do Nadal galego. As panxoliñas foron e son cantadas en coro polas familias nas igrexas e nas prazas. O patrimonio oral galego recolle numerosos cantos e tonadas propias da época do Nadal, algúns con textos que veñen dos séculos XVIII e anteriores. Estes cantos reforzan a lingua e a identidade da comunidade galega. A tradición familiar do Nadal na Galiza mantén varios rituais que repítense de xeración en xeración. En moitos pobos e vilas constrúense beléns viventes e artesanais que reproducen escenas da natividade con persoas ou figuras, obradoiros e paisaxes. A Noiteboa e o Día do Nadal son ocasións de reunión familiar. En función das áreas, as comidas varían entre peixes e mariscos nas zonas costeiras e pratos de carne como o cocido ou lacón con grelos no interior. Tradicionalmente, grupos de cantores van de casa en casa cantando panxoliñas e recollendo doces ou agasallos. Deixar unha porta ou fiestra aberta, gardar tintas do tizón ou mancharse co lume foron accións simbólicas orientadas a protexer a casa e traer boa sorte. As cidades e municipios galegos celebran o Nadal con programacións que inclúen mercados, aluamentos, cabalgatas e actividades para nenos e maiores. Moitas vilas manteñen festas centenarias vinculadas ao Nadal, feiras do gando, mercados de artesanía, concertos de panxoliñas, xornadas gastronómicas
e actividades de carácter religioso, como a misa do galo e as procesións. A gastronomía é un dos eixos máis visíbeis do Nadal galego. As mesas énchense de sabores locais e produtos do mar e da terra. A Galiza, que a súa dobre condición de mar e monte, ofrece unha mestura única de produtos que se reflecten nas festas. Os mariscos e os pescados ocupan un lugar central nas ceas de Noiteboa e Nadal. O lacón con grelos é un prato emblemático do inverno galego, tradicionalmente consumido en festas e xornadas familiares, especialmente tras a matanza do porco. O capón é outra estrela da mesa de Nadal. Os doces e as sobremesas, como turróns, doces artesáns, filloas, orellas, marmeladas e produtos de repostaría local completan as mesas. Os viños locais, augardentes e outros destilados tradicionais acompañan as comidas do Nadal. O Nadal impulsa por unha banda o comercio local. Mercados, artesanía, hostalaría e restauración incrementan a actividade no período invernal. Por outra banda, a promoción de feiras e rutas gastronómicas, así como a recuperación de produtos con denominacións de orixe e etiquetaxes de calidade, favorece o rural e a cadea agroalimentaria. Ademais, as actividades culturais e de lecer contribúen á economía local e á visibilidade da oferta cultural galega. O Nadal é un espazo de memoria afectiva. As comidas, os cantos e as celebracións familiares actúan como fíos que unen xeracións. Para moitas persoas que emigraron e hoxe volven estes días ao fogar, o Nadal é a ocasión de reencontrarse coa lingua presente nos cantos e nos nomes, cos costumes e coas paisaxes. O apalpador, as panxoliñas ou as cintas do tizón son actos lúdicos que conformaron a súa primeira identidade. O Nadal é unha rede complexa de ritos, sabores, sonos e imaxes que reflicten a identidade dun pobo. As festas comunitarias e familiares son espazos de transmisión. A través delas mantense a lingua, reviven as lendas e estímase a economía local. Coidalas, cantalas e celebralas e manter vivo un patrimonio humano que, máis alá do consumo, é o pulso cultural dunha terra. Santiago organiza cada ano o mercado de Nadal nas zonas da Carreira do Conde e a área central, dende final de novembro ata comezos de xaneiro. Nese mercado podes atopar decoracións, agasallos, produtos gastronómicos locais e adoita haber un espazo para nenos con actividades, xogos e talleres. A capital galega combina a súa herdanza histórica e patrimonial coa ambientación de Nadal, o que crea un contraste moi especial. A pedra bella, rúas empedradas e a tradición xunto a luces, mercadiños e actividade cultural. Vigo é coñecida polo seu espectacular aluamento de Nadal. Ademais do mercado, hai atraccións como o tren de Nadal, cabaliños, postos de artesanía e gastronomía local. Vigo xunta ambiente urbano, costa e tradición para ofrecer un Nadal atractivo, vivaz e con grande participación. En Pontevedra instálase o poboado de Nadal na Praza da Ferrería con actividades para todas as idades entre comezos de decembro e xaneiro. As rúas e prazas convértense en espazos de encontro con decoracións, actividades infantís, mercados artesáns e propostas culturais. Vilagarcía ten un mercado de Nadal tradicional e un evento chamado Aldea do Nadal, unha proposta de festa, artesanía, ocio e ambiente familiar para a época de Nadal. A súa condición de vila costeira súmase á tradición para ofrecer un Nadal diferente, mar, rías, tradición e comunidade, con actividades que parten do espírito local. En Ferrol, o mercado de Nadal celébrase na Praza de Armas e inclúe tantos postos tradicionais como animacións e actividades familiares, facendo do Nadal unha celebración urbana e comunitaria. Lugo celebra o mercado Nadalmente Lucense na Praza Maior, dende principios de decembro ata xaneiro, con produtos de Nadal, gastronomía e exposicións de Beléns. En Valga, Pontevedra,
Destaca o seu Belén artesanal en movemento, con alrededor de 4.000 figuras, declarado de interese turístico, que combina escenas tradicionais e contemporáneas da vida galega. No Haya e Sanxenxo promove un bosque de Nadal nunha carballeira, co fin de crear un espazo rural e diferente de celebración e acostumarse a representar un Belén vivente o día de Nadal. A Veiga, Ourense, aposta por un Nadal en xedre con decoración artesanal nas rúas, feita polos veciños, como recuperación da identidade rural fronte ás luces modernas. Cambados combina a súa tradición vinícola cas celebracións de Nadal. O seu mercado e as actividades de aldea de Nadal traen vida á vila e teñen un carácter acolledor e local. Estas festas aportan diversidade de ambientes, dende as grandes cidades co alugamento, mercados e moita xente, ata pobos pequenos onde a tradición rural, o artesán e o comunitario salienta. Amosan a riqueza cultural da Galiza no Nadal. Son vivencia da identidade galega. Moitas destas festas combinan tradición, lingua, música, gastronomía e veciñanza, contribuíndo a manter viva a cultura galega. Activan a economía local. Os mercados de Nadal, a artesanía, o comercio ou a hostalería reciben un impulso nestas datas e os produtos típicos alimentarios artesáns recuperan visibilidade. Son espazos de encontro e comunidade para crianzas e familias. Todo iso reforza os vínculos sociais, a memoria colectiva e a continuidade das tradicións. O Nadal na Galiza non se entende sen unha mesa chea de produtos da terra e do mar, receitas con memoria familiar, e pratos que levan séculos sendo parte da celebración. A gastronomía galega é un fío condutor entre xeracións. Cada prato conta unha historia, cada sabor recorda unha casa, un lume baixo ou unha cea de Noiteboa. O marisco é o rei das mesas do Nadal galego. A proximidade ao mar e a tradición pesqueira fixeron que o marisco sexa, para moitas familias, o produto estrela do Nadal. Podemos atopar camaróns, lagostinos, lagostas, centolas, bois, nécoras, percebes, vieiras, tamburiñas, navallas, ameixas, berberechos ou ourizos. Elabóranse cocidos en auga de mar ou con sal, servidos cun chorriño de limón. A prancha, como as navallas, o forno, como as vieiras, con pan relado, allo e perixel, o vapor, como os percebes, con auga de mar e loureiro. A fartura de marisco, especialmente na Noiteboa, ten un sentido simbólico. Celebramos coa abundancia que ofrece a natureza mariña, agradecendo o ano rematado. O peixe tamén xoga un papel importante segundo a zona e a tradición familiar. Por exemplo, o bacallau cocido con coliflor e patacas, a pescada galega cocida con patacas, cebola, pemento e aceite de oliva, ou o rodaballo e a rodaliza ao forno. O bacallau é un herdo da tradición cristiá da abstinencia de carne nas grandes festas. É un prato sentimental asociado á familia, ao inverno e á memoria dos maiores. En moitas zonas do interior da Galiza, especialmente Lugo e Ourense, a mesa de Nadal segue tendo forte presenza de carne. Destacan o cordeiro e o cabrito ao forno, o capón de Vilalba, moi apreciado e con unha denominación de excelencia tradicional. O pavo recheo, de influencia máis moderna. O a tenreira galega, asádoa ou estofada. O capón de Vilalba é o produto estrela, criados á maneira tradicional, cebados con millo e coidados pola veciñanza. Son símbolo de prestixio e festa. En moitas casas do rural, antes do luxo chegaba o prato humilde pero saboroso. Por exemplo, os caldos de inverno de berza e repolo, a sopa de allo, o lacón con grelos ou as empanadas. Estas receitas son parte da base emocional do Nadal galego, que lembra tempos de menos abundancia pero máis comunidade. Os doces de Nadal son un dos elementos máis queridos, especialmente polos nenos, e polos non tan nenos. Podemos degustar os doces típicos do Nadal como o turrón, as figuriñas de mazapán ou o roscón de reis.
e outros presentes todo o ano, como a bica, os melindres, as rosquillas e a tarta de améndoas de Santiago. E non podemos esquecer da riqueza culinaria galega os pans de trigo do país, centeo ou millo, os queixos de Tetilla, San Simón da Costa, Arzúa Ulloa ou Cebreiro, os viños Albariño, Godel, Trexadura ou Mencía, e os agardentes e os licores de ervas e de café. Para finalizar, 4 receitas tradicionais que prepáranse especialmente nestas datas. O bacallau con coliflor e repolo era un prato humilde moi estendido no interior. Leva bacallau desalado, coliflor, repolo, patacas, cebola, aceite, allo e pemento doce. Cócese as patacas, a coliflor e o repolo. O bacallau engádese ao final para que non se desfaiga. Frítense os allos e o pemento doce en aceite quente. Todo xúntase nunha fonte e sérvese quente acompañado de ovos duros. As vieiras ao forno é un dos pratos máis emblemáticos porque simboliza a Galiza a través da cuncha do peregrino. Cúbrense as vieiras abertas con picado de allo, cebola, pirixel e pan relado. Enfórnase uns 10 ou 12 minutos. O capón de Vilalba críase tradicionalmente polas familias e véndese en feiras do Nadal. Vai recheado con carne picada, castañas, ciruelas, orellóns, mazá e pan. Ásase lentamente varias horas no forno. A sopa de améndoas era a sobremesa de Noiteboa en moitas casas humildes. Faise con améndoas picadas en leite enteiro quente con azucre e canela. Ben, isto foi todo. Que teñades unha moi boas festas e bo Nadal. Abur! Bo Nadal, boas festas!